A lobezna, 19 anos. Súa avoa foi a única que sempre permaneceu ao seu lado. Isa é a filla maior de súa nai. Ten 3 medio irmáns, pero nunca viviu con ningún deles nin cos seus pais. Súa avoa, Lela, sempre lle dicía que non marchase da aldea. A Lea, 42 anos, chegou a Galicia cando tiña 6. O máis difícil para ela foi aprender o idioma. Todo o mundo lle dicía o mesmo, se non aprendes galego ou castelán, non haberá futuro para ti. Por favor. O profesor Xavier, unha das mentes máis poderosas do universo, atado a unha cadeira de rodas debido á fragilidade do seu corpo, percorre o mundo en busca de nenos especiais. Mozos vindos de outros lugares que non encaixan na sociedade. Nenos con outras crenzas e doutras cores. Azuis, verdes, amarelos. Raparigos con infancias nada doadas. Alex, 17 anos. O que máis lembra é o silencio do seu pai. Un silencio absoluto, implacable. Non lle dixo ningunha palabra, non lle dixo nin adeus. Non lle dirixiu a palabra dende o día no que Alex fixo 15, o día no que Alex decidiu contar quen era.